A 39ª edición das Xornadas de Folclore percorrerá este fin de semana boa parte da provincia. A programación arrancaba o pasado luns, día 12 de agosto, no Teatro Principal de Ourense, coa cerimonia inaugural, e vaise prolongar até o vindeiro día 21. Cada noite hai dous espectáculos en dous lugares distintos, protagonizados en cada un deles por tres das seis agrupacións participantes. Hoxe as xornadas chegaban á Rúa e a Llariz. Mañá sábado será o turno de Trives e do Carballiño, e xa o domingo os espectáculos vanse trasladar a Texinzo e Castro Caldelas. As músicas e as danzas de Colombia, Panamá, México, Serbia, Senegal e Taiwán serán as protagonistas.